foi feito por un xubilado do Camelle, se ve, non? A asociación. Nesta terraza, bueno, pues temos parte da obra artística que tiña moreado na miña casa. Para mí foi un alivio xa poder ter as cousas aquí. Bueno, poderíamos explicar cada unha das obras, pero levaría moito tempo, non? Pero aquela figura que temos ali, iso é espuma de poliuretano, chamolle el Oanus toxicum, porque isto é un forro dun container, dos containers que caeron do El Oanus, un portacontainers que perdeu varios containers diante na Costa da Morte, e este forro de poliuretano, de espumas sintéticas, foi espallado por toda a ribeira, non? Entón apañei uns cantos bloques desta espuma e fixen esta flor tóxica en lembranza desa perda de mercadoría. Bueno, estas son esculturas feitas, bueno, pues con este lixo que atopamos no mar, e cada unha pues ten a súa historia. Está recollido, este é un madeiro que atopei na ribeira, e aquí gravei unha frase que me gusta moito, e é que unha frase de Pessoa que di: navegadores antigos decían, navegar é preciso, vivir non é preciso. O importante é navegar. É unha frase de Pessoa que me gustou moito e que teño que gravar. Aquí está recollido, bueno, aquí podedes ver esta corda e bueno, todas as cousas que hai aquí, é todo veu da ribeira, todo é material que reciclamos. Isto é unha corda das bateas de mexillón que utilizamos aquí para colgador da roupa cando venimos nenos. Aquí están recollidos os principios de Mar de Fábula que foron escritos polos nenos, e que o primeiro pois é esa frase que unha e outra vez repito, de que en Mar de Fábula traballamos para que as futuras xeracións teñan un mundo habitable, non? Bueno, estas mesas e bancos están preparadas para estes obradoiros. Bueno, pues están, bueno, que utilizámolas moito, e justamente o uso que se lles está dando. Este curruncho que temos aquí son os contaminantes específicos, en donde sabemos cal é a orixe, porque o importante no lixo plástico é saber cal é a súa orixe para tallar a contaminación da orixe, non? Estos son os peles de resina, que é a materia prima para a fabricación dos plásticos. Aparecen de cando en vez por millóns na ribeira de perda no transporte marítimo, porque transportanse a millóns de toneladas. Estos son microplásticos primarios e os secundarios. Os primarios son a materia prima para facer os artigos de plástico, e isto é, os microplásticos secundarios son o produto da degradación dos plásticos normais. Cando chegan a un tamaño de 5 milímetros, teñen esa denominación de lixo plástico. Aquí temos amoreado, xuntado diferentes elementos da pesca, do enjado, das nasas, tamén de un contaminante que infortunadamente está aparecendo con frecuencia, que son as bandexas do membrillo do polvo, do pulpo, que, bueno, non se deben tirar ao mar, pero aparece, non? Aquí temos etiquetas das nasas, os enjados das pescas, chisqueiros. Aquí, isto é a mostra infame da contaminación dos residuos higiénicos sanitarios. Aquí temos, creo que eran 7.500 bastociños de algodón, pero temos un cesto do Palange con 23.500 bastonciños de algodón. Isto é increíble, é unha contaminación horrorosa do noso mar, non? Ben, estes son os paus plásticos das bateas de mexillón. Non hai praia galega que esteña libre delos. Estas son os envases das lentillas que apareceron aí nos anos nas costas destes concellos de Camariñas, Laxe. Estes son as criaturas caóticas, que son as protagonistas da fábula das criaturas caóticas. É unha fábula que lles contamos aos rapaces, que temos vídeos gravados sobre ela, onde, bueno, pois, hai tanto plástico no mar que xa nacen
animais de plástico dentro do fondo do mar. Chegarán a revelarse algún día? Bueno, están invadindo a terra firme, están invadindo a terra firme por os 5 continentes. Xa temos noticias de que, por exemplo, hai praias ou illas en Escocia que os habitantes xa caeron ao mar, porque xa chegan millóns delas están escalando por as praias, coídos, acantilados, e chegan ao mar. En definitiva, é unha fábula que o que queremos dicir é que se non lle ponemos conta, se non deixamos de contaminar o mar, vai nos afogar a contaminación. É dicir, estas criaturas fantásticas van inundar a Terra. Entón, o que temos que facer, repito, é non contaminar. Este planeta, este balón que temos aquí, o planeta Terra pendurado no teito, que sírvenos para explicar aos rapaces dunha maneira gráfica o quecemento global, o cambio climático. Non? Está basado nunha historia dun container que transportaba 27.500 patiños de plástico que caeron ao mar dun container ao sur de Alaska. Entón, unha parte desos patiños de plástico que caeron ao sur de Alaska, as correntes mariñas leváronos a través do Estreito de Bering e navegaron polo Ártico e baixaron pola costa este de Estados Unidos, demostrando así que o xeo do Ártico está se derretindo e de que pódese navegar, en fin, os obxectos flotantes pasan do Pacífico ao Atlántico. Isto é unha mostra gráfica do quecemento global. Isto que temos aquí, espallado, situado nos bancos, é o resultado das creacións artísticas dos rapaces deste verão durante os meses de xullo e agosto. Este vindeiro sábado faremos a clausura. Foi un encanto ver aos rapaces con muitísimo interés aplicar as súas más e a súa imaginación a facer animais fantásticos de todas as características. Entón, pois, aquí está. Queremos salientar a súa obra sin premiar ningún en particular, porque todas teñen o seu premio, todas teñen o seu mérito. Aquí temos figuras que representan, bueno, teñen unha determinado significado. Aquí temos a boa que tragou o elefante do conto do Principiño, coñecido por todo o mundo. Isto é un barco protagonista da famosa película de A Reina de África, bueno, feito tamén con cordas, as máis contaminadas e degradadas, porque aquele barquillo, o African Queen, era un barco moi antigo, moi bello, e, bueno, unha referencia, un guiño a esa película. Aquí temos o xerto, feito tamén con material plástico apañado da zona da Monta do Boi. Isto é un barco mercante característico de comezos dos anos do século pasado. Este é o barco que fixen durante o tempo do confinamento, o coronavirus. Isto é unha escultura que cando a vin na Ribeira, cando vin estes ferros na Ribeira, de camiño xa vin aí un ave. Entón, que ocorre? Que o mar xa el mesmo transforma os materiais que nos debemos ver na Ribeira. E que fai o home? Pois o home fai, o individuo que fai, aplícale un pequeno detalle e transforma en algo que lle quere chamar obra artística. Podo lle chamar así ou podo lle chamar construcción de algo, pero este ferro pois inspiroume para poñer este círculo e con ese pico aquí temos unha ave mariña. Isto é a estrutura, o esqueleto dunha nasa que foi esmajada. Isto é unha mostra do que podemos facer, isto é artesanía, o mesmo que os barcos, non? O que se poden facer cos aparellos que nos devolve o mar, cos aparellos de pesca, cos materiais que nos devolve o mar. Son lámparas que teñen a súa función e que poden servir de referencia para calqueira que quera dedicar o seu tempo a esta obra. E nada máis, temos aquí tamén o cuarto de baño, que tamén o teño super decorado con todas estas obras. E nada máis. De novo, agradecer a vosa presencia e aquí estamos con as portas abertas, Xosé Manuel, aos vosos medios de comunicación, para que
traballemos en conxunto pois, de cara a lanzar unha mensaxe positiva á sociedade. Moitas gracias. Nada máis.